Con motivo da conmemoración do Día de Europa, o 9 de maio, a Praza de Bispo Cesario acolleu a celebración dun acto aberto á cidadanía, no que participaba o alumnado e profesorado do Colexio das Josefinas, no marco do programa Escola Embaixadora do Parlamento Europeo. Este proxecto consiste brevemente nunha investigación que máis ou menos igual casi medio millar de alumnos levaron a cabo sobre o impacto da guerra no medio ambiente, no que escollimos 4 conflictos: Segunda Guerra Mundial, Gaza, Ucrania e Palestina, e o impacto que o medio ambiente ten sobre, as guerras teñen sobre o medio ambiente. Tamén investigamos sobre os ecosistemas locais para coñecer mellor como organizamos os ecosistemas locais en cada estado e escoller un árbore embaixador que foi o castiñeiro no noso caso, polo motivo, razóns culturais. Basicamente, tiñamos aí unha dúbida entre o carballo e o castiñeiro, seleccionamos o castiñeiro como árbore embaixadora. Esta mañá repartiron 200 castiñeiros como símbolo de paz e de compromiso coa sustentabilidade e co futuro do planeta. Só nos centramos no pasado e no presente, pero ninguén se centra no futuro. Entón, nós centrámonos no futuro e estamos repartindo castañeiros de forma gratis e como un donativo para que así podamos recuperar os terreos perdidos, a natureza, etc., que perdimos nas guerras, como na de Siria, de Gaza, a de Ucrania, etc. Entón, estamos aquí para concienciar máis que nada sobre a perda do medio ambiente